Hoxe chegámonos a un dos eventos gastronómicos máis importantes da provincia de Lugo. E é que 30 edicións non se cumplen todos os días. Estamos en Vilalba para celebrar a Festa do Queixo San Simón da Costa. Que supón para un produto como Queixo San Simón da Costa ter un espacio e unha celebración como esta? Pois basicamente a promoción. Antes significaba unhas ventas importantes porque significaba que vendías bastante queixo porque producías menos, pero agora significa sobre todo promoción. Promoción dande a conocer e toda boa denominación de orixe ten unha boa feira. Que fai especial a este Queixo San Simón da Costa? Bueno, pois este queixo fai no especial a tradición, a antigüedade que ten a súa tradición. É un queixo, todos sabedes, de vaca, pero con unha forma diferente, e, sobre todo, pois, o afumado, co toque afumado, que é o que o fai diferente a todos. Unha festa á altura dunha vila chea de vida, que celebra a calidade dun dos produtos máis emblemáticos da comarca. Alcaldesa, ampliamos a 2 días de festa, un programa para todas as cidades, un paso adiante para a vila de Vilalba, non? É que nós, dende que empezamos a traballar, tiñamos claro un obxectivo, que tiñamos que pasar de ser unha feira do queixo a ser unha festa do queixo para todo Vilalba, para todos os visitantes, e neso estamos traballando, en facer un fin de semana de ocio, de diversión, arredor do queixo. Como vive a xuventude vilalbesa unha festa como esta? Pois con emoción, xa que é unha fecha destacada para que a xente poida disfrutar e a xuventude é o que queremos, entonces é unha fecha moi importante para nós. Bueno, vexo que levas o queixo para casa. A cousa é, vai vos durar moito ou non? Pouquiño, pouco tempo. Está moi bon. Unha semaniña ben a dura. Bueno, que non está mal, Non está mal, hai que dar duro que este queixo é buenísimo. Está boísimo, non? Está riquísimo, porque eu gustame todo o queixo, pero este está exquisito. Mantecoso, moi rico. A mí xa me quedou claro que en Vilalba saben poñer en valor unha boa festa e un bo queixo. Pero como sempre, mellor probalo que dicilo, vou tentar marchar de aquí cun bo sabor de boca.